Veciños de Río Torto denuncian a contaminación do río Turia cos residuos dunha cantera do pobo. As intensas chuvias destes últimos días arrastraron ata o leito do río toneladas de gravas e lodos. O Concello xa paralizou a actividade desta explotación e doutra do municipio que non contaban con licenza de apertura. Este é o aspecto que presenta o río Turia en Río Torto en 3 km do seu percorrido. Toneladas de grava e tamén lodo acumúlanse no seu leito. Proceden desta canteira. O arrastre destas verteduras provocou o último temporal de chuvia. Ao parecer a explotación acumulaba unha gran cantidade de gravas que a auga derivou cara ao leito do río. A auga baixa para baixo, que non vai para arriba. Entón, claro, aí arrimarían lodo e chegou un momento que abriu. Non, aí fixo o destrozo desta vez. Un día que choveu muchísimo, bueno, se ve que se desbordou, baixou moita auga do monte, se ve que se lles fixo unha balsa no montón de gravilla que tiñan, e claro, a auga cando é moita, pois non para onde lle mandan, corre hasta que non para, hasta que non encontra onde parar. Entonces, claro, pasouse moito abaixo. A denuncia dos veciños tamén se sumou á Asociación en Defensa Ecolóxica de Galicia, que pide a paralización da explotación, unha reivindicación que xa plantexara cando comezou a actividade da empresa, xa que din que a súa instalación na propia beira do río non cumpre coa Lei de Protección de Cauces. Aseguran ademais que as verteduras tamén afectaron á cabeceira do río Eo e que non se descarta que danen o ecosistema fluvial.